Pois como íamos a poñer este paso dobre, pois nós decidimos, como non pode ser de outra maneira, ponerle o nome do noso bombeiro. Por iso este paso dobre chámase Pepiño.
Comezamos tocando Pepiño e rematamos tocando outro paso doble, que era pasando pola vila de Arzúa, o lugar de nacemento. Ben, pois agora imos facer outra peza do noso repertorio. Esta peza é unha muñeira. Antes